Se pensas que as ideas poden xurdir en calquera lugar, que a natureza ten dereito a convivir coa tecnoloxía, coa innovación, que podemos crecer mellorando a calidade de vida. Se pensas que a túa idea de futuro está no rural, entón estás na nosa liña. Liña de axudas a proxectos dinamizadores do rural. AGADER, Consellería do Medio Rural. Ven a descubrir un mundo novo en Sollería. Sollería Conde, na circunvalación de Cuntis, celebra o seu 15 aniversario. E por eso temos un desconto do 15%. Sollería Conde, restauración e venda de reloxos antigos, fabricación de caixas en madeira, pero tamén ouro, prata, reloxos, agasallos. Sollería Conde, na circunvalación de Cuntis, celebra o seu 15 aniversario. Felicidades. Que el maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. Boas noites e benvidos unha xornada máis ás novas do día en Estrada Televisión este martes 8 de xullo. Hoxe temos que abrir este informativo falando dun suceso que acontecía este mediodía na oficina de Caixa Nova da Sagrada en Codeseda, xa que un individuo a atracaba. Polo momento descoñecemos tanto o procedimento como a cantidade de diñeiro que este se levou. En vindeiros informativos tentaremos de detallarlles todas estas inquedanzas e o suceso que aconteceu en Codeseda. Cambiamos de tema para falar da Asociación pola Defensa do Val do Liñares, porque esta denunciou irregularidades na tramitación da Cidade do Moble e ben nula a exposición do estudo de impacto ambiental. A Asociación pola Defensa Val do Liñares acaba de alegar o proxecto da Cidade do Moble que se pretende emprazar na parroquia estradense de Lagartóns, denunciando irregularidades no procedimento administrativo, a non consideración dos principios de sostenibilidade establecidos polo medio ambiente, a redacción do proxecto, a incompatibilidade urbanística do proxecto e a valoración inadecuada das características naturais do entorno, así como dos impactos ambientais previstos. O colectivo solicita que a exposición pública se declarada nula en pleno dereito e que se abra un novo período de exposición no que se cumpla a legalidade vixente, así como a retirada do proxecto e a súa posterior adecuación á normativa ambiental e urbanística vixente. En canto á súa petición de declaración de nulidade da exposición pública do estudo de impacto ambiental, a asociación a xustifica asegurando que dito estudo debería ser exposto ao público durante un prazo de 2 meses en lugar dos 30 días establecidos no anuncio publicado no DOGA e que, ademais, ese estudo non estivo disponible durante os 30 días establecidos de xeito que non se puido localizar no mesmo nen no Concello de Estrada nen no Instituto Galego de Vivenda e Solo. Para xustificalo aportan un acta notarial. Así mesmo, respecto aos principios de sostenibilidade ambiental, entenden que non se valoraron outras ubicacións diferentes e que se propón a súa ubicación no solo rústico especialmente protegido nun claro incumprimento da legalidade urbanística. En canto á xustificación de carácter supramunicipal e de interese público, entenden que non se tivo en conta a todo o sector do moble da estrada, senón que se pretende beneficiar únicamente a un porcentaxe ínfimo de empresarios ubicados en Lagartóns, que as accións de promoción empresarial, mellora do marketing e mellora dos procesos productivos e o asociacionismo pódense propiciar sen a creación do polígono industrial especializado, que a creación da Cidade do Moble suporá a utilización de diñeiro público para duplicar instalacións existentes na estrada, como o recinto de exposicións ou as aulas de formación, e que a xustificación esgrimida para a execución do polígono permite a súa inclusión en calquera terreo de termo municipal da estrada. Respecto da caracterización ambiental da zona de implantación do polígono, entenden que non se tivo en conta a existencia de flora e fauna protegidas, que non se cuantificou o valor ambiental dos recursos fluviais existentes na zona e que non se realizou un estudo de dispersión da contaminación atmosférica. Finalmente aseguran que na realización da valoración de impacto ambiental do polígono non se usou unha metodoloxía obxectiva e que non se tiveron en conta os impactos sobre os ríos e humidades da zona, sobre as especies protegidas e sobre a calidade do aire.
As xuntas parroquiais elexiránse antes do próximo 15 de setembro. A primeira tenente de alcalde, Raquel López Doce, e o edil de Participación Cidadá, Xan Carlos Castro, abriron onte en Barcala a campaña informativa dos consellos parroquiais. A elección dos novos consellos parroquiais, nacidos ao abrigo da recente aprobación do novo Regulamento de Participación Cidadá da Estrada, realizarase antes do próximo 15 de setembro. Así o confirmou o edil de Participación Cidadá, Xan Carlos Castro, encargado de abrir na noite de onte en Barcala a campaña informativa sobre o proceso de constitución dos novos consellos parroquiais e o seu funcionamento. En compañía da primeira tenente de alcalde da Estrada, Raquel López Doce, Castro trasladou aos veciños de Santa Mariña e San Miguel de Barcala que o nacemento destas xuntas parroquiais supón un paso máis na democratización da sociedade rural estradense coa pretensión de propiciar unha maior participación cidadá. Así mesmo, López Doce e Castro indicaron que a votación de elección dos integrantes das xuntas parroquiais realizarase entre os días 1 e 10 de setembro. Aínda non está claro se a elección será simultánea en todas as parroquias ou se realizará en distintos días por zonas. Esta noite, a campaña informativa das xuntas parroquiais continuou ás 9 e ás 10 en San Xurxo de Bea e en Santo André de Bea. A Asociación de Comerciantes da Estrada celebrou na noite de onte unha xuntanza para perfilar o que será unha nova edición deste ano da Feira de Oportunidades. A Asociación de Comerciantes da Estrada, ACOE, celebrou na noite de onte unha reunión no Teatro Principal para comezar a perfilar o que será a Feira de Oportunidades deste ano. A asistencia esta foi moi alta e viuse que a xente estaba interesada no tema. Para esta edición da feira plantexouse que non se centre soamente nas oportunidades, senón que se amplíe o abanico. Así, dende a COE plantexouse a idea de que, a parte das oportunidades, tamén se lle dé cabida aos novos comercios e que estes presenten aos seus produtos estrela. Tentarán de dinamizar esta feira con demostracións, desfiles e outros alicientes para que o público que ano a ano se chega hasta esta feira poda disfrutar non só do comercio local, senón tamén das vantaxes que este lle ofrece. En principio, hai 29 participantes fixos e uns 10 ou 15 pendentes de confirmarse. Se estas ideas conflúen todas no mesmo camiño, esta edición pasará a chamarse Terceira Feira de Oportunidades e Escaparate do Comercio da Estrada. Tanto a asociados como a directiva de ACOE esperan con estas iniciativas atraer máis público ata a nosa vila para que coñezan de primeira man o comercio local. Sabucedo pechou a rapa e crece na súa lenda. A Asociación Rapa das Bestas valora as festas pese a que os golpes dos aloitadores fixeron durante os 3 días enmudecer o público. Sabucedo pechou onte a edición impactante da súa Rapa das Bestas. Acababan así 3 vibrantes curros que fan crecer a lenda. Coa tranquilidade de saber que ningún dos aloitadores resultou ferido grave pese a espectacularidade dos golpes recibidos, dende a asociación valorouse moi positivamente a última edición da festa e destacou que, finalmente, e pese a que se chegou a temer o sábado, a parroquia non tivo o santo de espaldas. Senten que estivo con eles e que evitou daños maiores pese a que se produciron golpes moi impactantes que fixeron enmudecer o público. Afortunadamente, a cor recibida o sábado polo aloitador Santiago Velleiro, que o pasado ano necesitara ser trasladado en helicóptero a un centro hospitalario por outra lesión, e o golpe contra o muro do estadio que ocasionou 2 brechas na cabeza a un aloitador que quedou casi inconsciente e quedáronse nun susto. Neste punto, dende a asociación queren agradecer a eficacia dos servizos sanitarios e moi especialmente a colaboración e o interese do Dr. Francisco de Prada e do equipo de saúde dos aloitadores. Gladiadores pura sangue nun circo repleto de crines e area. Son conscientes de que o risco forman parte do espectáculo. Da súa noble loita, coa lleguada do santo, brota a paixón que cada ano a principios de xullo atrae a un público moi variopinto a Sabucedo. De feito, segundo a organización, ao longo de toda a fin de semana, pasaron pola parroquia máis de 25.000 persoas. Esta cifra supón un leve descenso en relación a registrado o ano pasado, circunstancia que a parroquia achaca o mal tempo atmosférico registrado o venres e a primeira hora do sábado que mermou a afluencia de campistas. Agora ben, moitos veciños da comarca desplazáronse ata Sabucedo para desfrutar no graderío do último curro da festa cada ano máis multitudinario.
Entre os asistentes estaba o varón de maior idade de Sabucedo, Antonio Monteagudo, de 93 anos. Sentado na grada, disfrutou do espectáculo como non podía facer cando era xoven, e que, segundo el, entón resentaba un bar e os días de romería, declarada de interese turístico internacional o pasado ano, servía comidas e atendía os abarcamentos nos que se convertían e aínda se converten as súas fincas. Herdeiro dunha tradición ancestral que viviu dende que era moi neno, recorda que as crines que agora alfombran o chan do curro na súa xuventude subastábanse a saída da misa e tras ser cocidas e retorcidas convertíanse no recheo dos colchóns dos veciños da parroquia. Esta segue mantendo viva unha forte tradición que perdura pero a par vai modernizándose para garantir a salubridade e o benestar das reses. A Asociación Rapa das Bestas deixou de cortar as orellas para marcar as súas reses e optou por microchipalas e dotalas de cotal, acometendo unha desparasitación integral, interna e externa dos animais que redundará na súa mellora de calidade de vida. A valoración positiva da festa non impediu que a organización subraie a súa aspiración por mellorar as infraestructuras das que dispón a parroquia coa axuda do Concello e da Xunta. Interésalles mellorar as condicións da zona da acampada e agardan con ilusión o próximo inicio das obras da creación da Ruta dos Muiños, na que a Consellería de Innovación e Industria e a Dirección Xeral de Turismo invertirán 315.000 euros. Antes de seguir con máis novas, tempo para uns consellos publicitarios. Que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. Ven a descubrir un mundo novo en Sollería. Sollería Conde, na circunvalación de Cuntis, celebra o seu 15 aniversario. E por eso temos un desconto do 15%. Sollería Conde, restauración e venda de reloxos antigos, fabricación de caixas en madeira, pero tamén ouro, prata, reloxos, agasallos. Sollería Conde, na circunvalación de Cuntis, celebra o seu 15 aniversario. Felicidades! Ven a descubrir un mundo novo en Sollería. Sollería Conde, na circunvalación de Cuntis, celebra o seu 15 aniversario. E por eso temos un desconto do 15%. Sollería Conde, restauración e venda de reloxos antigos, fabricación de caixas en madeira, pero tamén ouro, prata, reloxos, agasallos. Sollería Conde, na circunvalación de Cuntis, celebra o seu 15 aniversario. Felicidades! Que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. A metade das 60 peticións de axudas para actos culturais e veciñais chegan sen a memoria. O Concello abre un breve prazo para as correccións antes do rexeitamento final. O Concello Estradense abriu fai unhas semanas un prazo para a presentación das solicitudes de axudas e subvencións municipais destinadas a colectivos culturais e veciñais. Podían aspirar estas axudas todos os colectivos que teñan nos seus programas ou pretensións algún tipo de actividade cultural. Son axudas similares ás que se concederon noutros anos, pero os requisitos que nesta ocasión se pedían fixaban claramente que estas asociacións debían presentar unha memoria explicando ademais as actividades culturais que tiñan en mente. Fai uns días concluíu o prazo na que se podían presentar os escritos coas solicitudes. Ao final foron 60 as rexistradas. O goberno local fixou unha cantidade total para repartir en todas as peticións presentadas correctamente. A cifra era de 20.000 euros. A maior axuda que poderían conceder alcanzaría os 1.800 euros para un colectivo. A oficina que recepcionou estes escritos apreciou enseguida que prácticamente a metade dos mesmos apenas consistían nun folio cos datos a asociación que presentaba a petición e pouco máis. En algún caso eran apenas 5 ou 6 liñas en total no modelo tipo. Nos demais casos cumplían perfectamente os requisitos ao incluir amplias memorias e os proxectos ou iniciativas culturais que están planificados e para os que se piden subvencións. A treintena de peticións que non cumplían as exigencias quedan rexeitadas inicialmente, pero o Concello non quere deixar fora do reparto a ningunha asociación e anunciou que se abre un prazo adicional de 10 días para que estas asociacións
incluan memoria e proxecto nas súas peticións. Curiosamente, boa parte desas solicitudes rexeitadas inicialmente foron elaboradas e presentadas no Concello por un intermediario ao que acudiron as asociacións. Unha comisión valorará no seu momento todas as peticións que se sean aceptadas finalmente antes de fixar o reparto proporcional das subvencións. O Clube de Baloncesto Hierros Diego necesita axuda municipal para subir a Nacional. Estes deberán renunciar de non percibir a subvención antes do vindeiro martes. Estamos francamente preocupados porque el día 15 tendremos que tener claro si vamos a inscribirnos o no en la competición de este año con el equipo de Primera Nacional. Esto para hacer la inscripción, pues tendríamos que hacer frente a 5.000 euros y lógicamente si no está al cobro de la subvención de este año, nosotros no estamos en disposición porque no tenemos ese dinero. En primer lugar porque ya tenemos otro anticipado y estamos respondiendo de cantidades que se le debe a algún entrenador. Aquí a los jugadores no se le paga a nadie, entonces a quien se le debe son los entrenadores, y si nosotros no tenemos el dinero al cobro, no podemos inscribir el equipo y lógicamente pues sería todo el proyecto al garete, ¿no? O sea, nosotros lo que no podemos es tratar particularmente de mantener el baloncesto, ni podemos permitirnoslo, ni creo que debamos tampoco, ¿no? O sea, si el pueblo quiere que haya baloncesto y la gente considera que es una labor importante, lo que tiene que hacer es colaborar, pero hay que colaborar desde las instituciones también, que son los primeros que tienen que preocuparse, y yo entiendo que bueno, en el mes de julio pues ya tenía que estar las cosas lo suficientemente claras como para poder estar, yo creo que claro, todas las cosas tienen su trabajo y sus cosas, pero nosotros la verdad es que no podemos inscribir al club si lógicamente no contamos con la subvención que tenemos que cobrar ya, que es de la temporada pasada, y por lo menos con parte de ese dinero pues podríamos hacer frente a esta cantidad que hay que pagar ahora a la federación, y si no, no podríamos inscribir el club, y al no poder inscribir el club pues lógicamente quedaría todo en nada, ¿no? Es lo que hay. Yo no voy a esperar al último día para saber si tengo el dinero o no tengo el dinero, porque normalmente no lo hay y lo hay que poner. Entonces, como eso ya no se da hecho, porque ya se lleva puesto mucho, entonces no es cuestión de eso. O sea, si nosotros no tenemos claro lo que estoy diciendo, lógicamente pues tendremos que tomar una decisión, y la decisión pues es no inscribir el equipo, porque no es por nada más, o sea, es porque no tenemos el dinero, y lógicamente no podemos tampoco meternos en un compromiso. O sea, ya asumimos el coste que pueda tener este año, pero ya asumir el año que viene no nos parece ni lógico ni normal. Si alguien quiere asumirlo por nuestra parte, decir que llevamos pues muchos años aquí llevando el baloncesto, pero que cualquiera puede venir y hacerse cargo de las escuelas, pues nosotros no tenemos ningún interés particular en seguir llevándolas. A directiva do EDM e do Clube de Baloncesto presentou onte un proxecto para a nova tempada que pretende inculcar este deporte aos máis xóvenes e tamén apoiarán competicións escolares para relanzar o baloncesto. Por parte de la gente que participa en competición, esperamos salir en Primera Nacional el año que viene con el equipo de mayores que este año logró el ascenso. Tenemos previsto hacer un equipo femenino por lo menos, que participaría en categoría cadete, y otros si pudiéramos en infantil también. O sea, contamos ya con niñas suficientes para jugar en categoría cadete, y si tuviéramos para infantil también haríamos un equipo infantil. Después en la categoría de minis y alevines y benjamines esperamos hacer 2 equipos este año. Y bueno, eso es por una parte todo lo que se espera hacer en cuanto a competición. Tenemos hablado con la Federación Gallega para hacer un curso de árbitros, seguramente, otro curso de auxiliares de mesa, que son los que llevan la anotación durante todos los partidos,
y tenemos previsto, pues, si las cosas no salen bien y hay la colaboración suficiente por parte de todos los que nos tienen que apoyar y de los organismos que tienen que colaborar, esperamos hacer un curso de entrenadores de primer nivel para poder hacer, pues este año tener aquí, ya tenemos 7 o 8 entrenadores de la casa, podemos decir que de 100 fichas que hay en el baloncesto, solo hay 3 personas que son de fuera de la Estrada. Y bueno, pues ya desde hace años la filosofía del club es conseguir que los entrenadores sean siempre de casa. Entonces, bueno, pues eso estamos tratando de conseguir con este curso que se quiere hacer. Y una de las cosas que llevamos años intentando hacer, pero que este año tratamos de poner en marcha, porque tenemos la colaboración de otros ayuntamientos de alrededores, como Silleda, Jesús, Trocarey, Cuntis, Caldas. Pues queríamos hacer una competición de deporte escolar entre todos los colegios que hay en las distintas plazas, que se celebraría todos los fines de semana la competición y cada día hacerla en un sitio distinto para darle también ambiente a todos los sitios y que todo el mundo pudiera tener en su colegio, pues, un día de actividades que hiciera que el baloncesto se pusiera en marcha con una cantidad importante de niños. O presidente do Clube Deportivo Estradense, Antonio Iglesias, elude valorar a decisión de José García para non crear máis polémica. Antonio Iglesias, presidente do Clube Deportivo Estradense, non quere evaluar polo momento a decisión de Xosé García, o peixeiro de Cirela, de abandonar no seu empeño de convocar eleccións. Iglesias cree que xa se levantou demasiada polémica en torno a este tema e prefire esperar uns días para valorar os feitos. Coa situación da directiva xa aparentemente aclarada, o que agora se pretende é planificar a seguinte tempada sen ningún contratempo, construindo un bo equipo que permita obter grandes resultados na próxima campaña. Ata aquí as novas do día en Estrada Televisión. Grazas pola súa compañía unha noite máis e de que mañá. El maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. Ven a descubrir un mundo novo en Sollería. Sollería Conde, na circunvalación de Cuntis, celebra o seu 15 aniversario. E por eso temos un desconto do 15%. Sollería Conde, restauración e venda de reloxos antigos, fabricación de caixas en madeira, pero tamén ouro, prata, reloxos, agasallos. Sollería Conde, na circunvalación de Cuntis, celebra o seu 15 aniversario. Felicidades!